Bueno, boas tardes a todos e a todos. Vamos dar inicio ao pleno ordinario en primeira convocatoria 19 de febreiro de 2026 ás 20 horas. Antes de inicio, pois facer mención que non poden asistir por varios motivos Patricia Silva do BNG e Carmen Silva do Partido Socialista Obrero Español. Pasamos ao punto número 1 do orden do día e a aprobación da ata da sesión ordinaria do 29 de xaneiro do 2026. Non sei se hai alguén que quere fazer algunha alegación. Non? Pois pasamos á votación. Votos a favor? 10. Somos 8, 10 está. 10 votos a favor, votos en contra, 0, abstencións, 5, polo cal queda aprobado este punto número 1 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, e o expediente 5851/2025, pos adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Tenianes. Gracias, señor presidente. Boas tardes, noites. Bueno, antes de pasar co punto do orden do día, quería facer unha cuestión, non sei se de orde ou de desorde, porque creo que é a primeira vez na historia dos plenos de Boiro, polo menos que eu sei, e ainda saben vostedes que sigo bastante, que dúas mocións do partido do goberno, que non veñen como puntos do goberno, se pasan por diante das mocións dos outros partidos. Nin nos tempos do Partido Popular, cando había aqueles plenos con 20, 30 mocións que quedaban no tinteiro, teñen quedado mocións do Partido Popular no tinteiro tamén, exactamente igual que os demais, e nunca se lle ocorreu polo menos a Dieste, non sei cando estaba Alonso, de adiantala por diante dos demais. Non sei moi ben a que debe ese cambio de criterio totalmente inaudito en este pleno. Bueno, dito isto, esta cuestión que, bueno, se explicarán vostedes, ir ao punto do orden do día do POS, que basicamente é unha corrección de erros do que se aprobou aquí no pleno extraordinario de xaneiro, non? Bueno, o que ten boca se equivoca. Isto é o problema de facer as cousas. Se, por exemplo, o seu compañeiro non o ten, porque nos trouxe aquí unha atrapallada con gastos varios, e entón, claro, aí non hai posibilidade de equivocación. E, bueno, vostede, pois, polo menos tuvo a ben facer unha cousa que era mínimamente decente, que era desglosalo, e, bueno, había unha partida de 900 euros, vostede explicará despois que non cadraba cos criterios da Deputación. En outro contexto, pois, houbera sido motivo a millor de máis queixa, pero vendo o nivel dos POS que hai aquí, e vendo como aquí o que se traen son cousas que, bueno, ni siquiera se sabe onde van os cartos, e estas cuestións, pois, bueno, manteremos o noso voto, a ver se outros departamentos toman nota de como hai que facer as cousas e non nos traen trapalladas como nos trouxeron no anterior pleno. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Tenianes. Primer turno, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, pois, efectivamente, trátase dunha emenda, é unha corrección de erros, un erro do propio goberno que parece ser que non ten moi claro o que entra e o que non entra no financiamento do POS e, polo tanto, nos imos abster. Gracias. Moitas gracias. Primer turno. Sí, ten a palabra. No, para anunciar nuestra abstención, igual que en el momento de la aprobación inicial, pues llamémoslo de alguna manera, ¿no?, del POS social, ya que ha vuelto al Pleno, pues la aprobación definitiva nos abstendremos también. Moitas gracias. Primer turno, señor Treus, ten a palabra. Boas noites. Efectivamente, o 14 de xaneiro deste ano celebramos un pleno extraordinario coincidindo co plazo de presentación de solicitudes do POS social, desa subvención da Deputación da Coruña, directa e ao 100%, que nos asignaron unha cantidade este ano de 127.548,75 euros. Enviada os documentos, nos facíamos unha división moi clara. 99.227,50 euros para gasto corrente e 28.321,25 destinado a investimento. Durante este primer proceso de trámite da Deputación Provincial indícanos que é unha partida de
960 euros máis IVA, que fai un total de 1.161,60, que é o mismo ao 0,91% sobre o total, indícanos que, segundo os criterios dos servicios técnicos da Deputación, que non se considera como investimento. Isto non é novo. O ano pasado, no 2025, cando solicitábamos a compra de mobiliario para o equipamento dunha vivenda social, a Deputación Provincial, nunha primeira instancia, entendeu que as cortinas e os colchóns non se consideraban investimentos. A escoitar os nosos argumentos a raíz da necesidade de dotar dun equipamento a esa vivenda, acolleron a ben os nosos argumentos naquele momento, xa digo, no ano 2025, e entenderon como que todo era subvencionable. Este ano viron unha partida, como xa digo, de 960 euros máis IVA, que é unha partida que vai dentro de un orzamento, de unha actuación do investimento, que consideran non subvencionable. Fixemos o mismo que en anos anteriores, enviáronselle os nosos argumentos dos servicios técnicos. A Deputación este ano entendeu que non, que sigue sendo que non se considera como investimento e, por tanto, o que facemos é desplazar ou reasignar 1.161,60 euros, que equivale, como xa dixen, ao 0,91% do total de gasto corrente a investimento. Polo tanto, donde antes decíamos que destinábamos 99.227,50, ahora destinamos 100.389,10. E donde antes decíamos que destinábamos 28.321,25, ahora destinamos 27.159,65. A mí pode gustar máis ou menos o procedimento que ten a Deputación para seguir, en este caso menos, como é obvio, pero, bueno, desde logo quedo moi importante, que é unha subvención que nos dan, que nos asignan, que é directa, que é, ao fin de contas, un regalo que se revierte positivamente no conxunto dos veciños e das veciñas. Por lo tanto, agradecer á corporación que o entenda, agradecer á Deputación e que sigan muchos anos máis asignándonos estas subvencións, aínda que teñamos que modificar o 0,91%. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Treus. Segundo turno de intervención. Alguén? No? Vale, pois antes de botar a votación, pois contestarlle ao señor Triñanes, bueno, dicirlle que o orden non altera o produto e que é competencia deste alcalde poñer orden do día do pleno. Non sei como facían os demais alcaldes, pero, bueno, non ten ninguna trascendencia. Sabéis o que é protestar por protestar últimamente. Pasamos á votación deste punto número 2. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. 0 abstencións, 6 abstencións, por cal queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 do orden do día. É o expediente 596/2026, moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación co financiamento do Servicio de Axuda no Fogar. Primer turno de intervención. Ten a palabra, señor Triñanes. Antes do primeiro turno de intervención, xa lle fixen saber ao portavoz do Partido Socialista que vamos a presentar unha emenda. Entón, se me permite, gustaríame explicar o porqué da nosa emenda. Creo que habería que votar, que me corrixan, por favor. Durante o debate, o que se fai é, unha vez que remate o debate, se someten a votación primeiro as emendas, se son aprobadas, cerras o punto, e se son rexeitadas, sometes a votación a proposta inicial, o ditamen que hai inicialmente. Correcto, era para estar seguro. Nada, a nosa emenda vai porque vostedes presentan aquí unha moción que realmente a iniciativa parte da Diputación da Coruña pola alternativa dos veciños, que ten o alcalde de Oleiros, sobre o tema do SAF e do tema da financiación do SAF. Antes de meterme nas fonduras da moción, vou a centrarme expresamente no porqué da emenda. No texto original que o Partido Socialista emite, dice textualmente: solicitar á Xunta de Galiza que impulse un novo modelo público de coidados,
coa creación dun instrumento de benestar social que substitúe o actual servizo baseado en horas por un modelo integral e personalizado, no que se poña as persoas no centro das políticas sociais coa creación dun organismo similar aos Sergas para servicios sociais co que poder atender de xeito integral e eficiente. Por que non é baladí esta moción e por que me choca moito que o PSOE non a incluíse? Porque é a parte na que se fai referencia ao servicio público, algo que este concelleiro, non son o único, pero este concelleiro e esta formación política ven demandando dende hai anos atrás. Queremos que o servicio do SAF sea un servicio público, se o pode dar a Xunta moito millor, traballo que nos quita de encima, pero o modelo, iso que ao mellor a vostede non lle parece importante, ou lle parece protestar por protestar, non, chamase ideoloxía, e eu defendo a miña ideoloxía, e a miña ideoloxía é sempre a favor do público, e que retiren unha parte tan importante que se refire precisamente á creación dun ente público para dotar a eso, pois, home, chirriábame un pouco. Creo que teño o seu compromiso de aceptar a moción. Bueno, pois se é así, se finalmente é así, votaremos a favor, porque creo que é imprescindible. Este punto non é un punto baladí que apareza. Mais alá de todo iso, indo á moción, bueno, a Xunta de Galicia, como saben vostedes, non está financiando aos concellos o que debe, os gastos reais do problema do SAF. O problema de todo isto é que non é únicamente un problema da Xunta de Galicia, porque é realmente un problema acumulado. É dicir, eu entendo que dende o Concello e dende os concellos se apele á Xunta de Galicia, pero realmente o problema ben herdado do Estado. Cando na lei, esa lei ben intencionada da dependencia dos tempos de Zapatero, decía que a mitade da financiación debería de prover do Estado e a outra mitade das comunidades autónomas, a realidade é que o Estado nunca cumpleu ca súa parte. E máis, noticia deste ano, este ano incluso reduciu Madrid un 27% a súa aportación á dependencia. No caso de Galicia, que a pesar de ser unha das comunidades das que máis pon o Estado, sigue sendo deficitario. Un 65,1% pono a Xunta de Galicia ou os concellos, a parte que non pon a Xunta, pero o Estado, que debería de poñer o 50%, pon só o 35%. E entón isto acaba sendo como a pescadilla que morde a cola. O Estado non financia de forma suficiente ás autonomías e, polo tanto, as autonomías pois tampouco financian de forma suficiente aos concellos. Tendo en conta isto, e quizáis debera tamén instarse en esta moción, pero, bueno, non vou a querer ir máis alá, tamén ao Estado, a que faga, que cumpla a lei, non outra cousa distinta, que cumpla a lei, 50-50. Pois, bueno, con estes mimbres hai que facer estes textos. E, dende logo, a Xunta de Galicia, a pesar de que pode botarlle unha parte da culpa ao Estado, tamén ten que poñer da súa parte. Non é de recibo que os concellos estean poñendo, como en este caso pon o Concello de Boiro, casi 1 millón de euros co burato que supón eso para as arcas municipais, para sufragar o servicio de dependencia cando non é unha competencia directa dos concellos. Os concellos préstana, pero non é unha competencia directa deles. Polo tanto, claro, isto que se aprobou na FEGAM, bueno, non deixa de ser un parche. Realmente o que ten que facer a Xunta é poñer os cartos enteiros aquí, e xa con isto remata a miña exposición. Sí que me gustaría facer un inciso que me parece curioso. Na moción da alternativa dos veciños fálase de que o gasto do SAF actualmente é superior a 24 euros hora. Buscando, investigando pola miña conta, incluso moitos concellos están dicindo que con 24 euros hora que non chega, que o cálculo real está situado máis cerca dos 30 que incluso dos 24. É curioso que na moción do Partido Socialista omítase e tamén se modifique ese 24%, isto digo a modo de curiosidade, e se reduce ao 22%. E por que se reduce ao 22%?
Claro, cando un vai a mirar a licitación que fixo o Partido Socialista de Boiro para o SAF, ve que calculou a hora a un 21,5%. Entonces, claro, ao final estas modificacións, pois, un acaba se dando de conta de que non son gratuitas ni son casuales, non? Bueno, vamoslle a deixar pasar, entendo que teñan que defender un pouco a súa xestión, aínda que ao final a licitación quedou deserta, eso é a realidade, porque seguramente o que tiñan que haber feito era aproximarse a ese 24 ou 25 euros a hora, que é o cálculo real e que é o que ven na moción alternativa dos veciños, e non eses 22 que poñen vostedes na súa moción para un pouco salir así, salvarse e non caer en incongruencias. Xa, repito, se aveñen a incluirse punto número 3 que fai referencia ao público, non temos ningún problema en votarlo a favor. Moitas gracias. Gracias, señor Tenianes. Primer turno de intervención. Tenga a palabra, señora Suárez. Ben, pois, se pudiera votar a moción por puntos, poderíamos votar a favor da maioría deles, pero como non é o caso, pois ímonos a abster de toda a moción, posto que non estamos a favor do punto número 1. E por qué? Pois porque o punto número 1, concretamente, pide valorar como un pacto de mínimos e como primeiro punto de partida o acordo entre a Xunta e a FEGAMP, e non podemos valorar como nada porque nós opuxámonos a este acordo directamente. Sabemos de sobra todos que a Xunta mantén módulos de financiamento moi apartados da realidade. O precio máximo fixado para a hora do SAF, do Servizo de Axuda no Fogar, non se corresponde cos custos efectivos das licitacións, que, como se di aquí, superan os 24 euros hora en moitos concellos. As propostas de incremento presentadas recentemente na FEGAM, a pesar de ser vendidas como avances, non cubren nin de lonxe o custo real do servicio. A FEGAM elaborou un informe no 2025 no que reflectía a crítica situación dos concellos, pois o custe medio da hora ascendía no 2024 xa a 22 euros e as licitacións de 2025 sitúan o custe da hora en máis de 24 euros, coa previsión de que este precio continue a alza en vindeiras licitacións. Que fixo a Consellería? Pois a Consellería o que fixo foi unha proposta cativa que contemplaba un financiamento máximo de 16 euros hora para o ano 2028, que foi rexeitada pola Comisión Executiva da FEGAM no mes de novembro. Posteriormente, realizou unha nova oferta de financiamento por un importe de 16 euros hora para o ano 2026, 17 euros hora para o ano 2027 e 18 euros hora para o ano 2028. Esta proposta foi esta que foi aceptada pola maioría da executiva da FEGAM e rexeitada polo BNG, por considerala totalmente insuficiente, ao que nin tan siquera achegarse, nin siquera a cubrir o custo real do servicio. E, curiosamente, a oferta realizada pola Consellería e que aceptou a maioría da executiva da FEGAM é prácticamente similar, cun lixeiro incremento á proposta que a Xunta xa realizara anteriormente, no mes de novembro. Nós consideramos a defensa dos intereses municipais exixe que as organizacións políticas manteñan con determinación posicionamentos consecuentes e ambiciosos e, polo tanto, o BNG, consecuente con esta posición, reclama que a Xunta e o Estado abonen aos concellos a cantidade de 17 euros hora con carácter retroactivo dende xaneiro de 2025, 20 euros hora neste ano 2026 e que a Xunta asuma o 100% dos custos no 2027, ata que se asuma o servicio como un instrumento de benestar social. Que quere dicir isto? Pois a través da creación dun organismo que permita atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas dependentes a través dun, como dicía o compañeiro, sistema similar aos Sergas, pero para os servicios sociais. E por esta razón que non estamos a favor do punto 1 da moción, posto que, como explico, rexeitamos o acordo por estes motivos. Do resto dos puntos sí que poderíamos votar a favor, este é o motivo polo que nos imos abster da moción. Votaremos a emenda do compañeiro a favor porque vai na liña do que propón o BNG, que é precisamente crear ese organismo que permita atender de xeito integral a todas as persoas dependentes, pero ímonos abster da moción. Grazas. Gracias, señora Suárez. Segundo,
Señor Ruiz, ten a palabra, primer turno. Gracias, boas tardes a todos. Primeiro que nada, quixera comenzar por indicar, sobre todo para a xente que nos está escoitando, que vamos a falar da moción que presenta o Grupo Municipal do PSDG. Vale, non vamos a falar, nós non presentamos unha moción de alternativa dos veciños ni nada parecido, nin vamos a defender ahora aquí unha moción de alternativa dos veciños. Eso é un grupo político de Aladoleiros, como xa se dixo aquí, que presentou na Diputación, ali o analizaron, ali o votaron. Nós agora traemos a nosa propia moción e desa moción é da que vamos a falar, vale? É a nosa proposta, a proposta que traemos ao pleno. Como xa se dixo, o pasado 20 de xaneiro, entre a FEGAM e a Consellería de Política Social firmouse un acordo para ampliar a parte que a Xunta financia do Servicio de Axuda no Fogar. Nós aquí, con esta moción, o que estamos a plantear é o noso total desacordo con ese acordo que firmou a FEGAM. A primeira victoria da Xunta de Galicia é plantexar isto como un financiamento a tres bandas. Esa é a súa primeira victoria. Nós, cando digo nós, falo dos concellos. Os concellos non pintamos nada na financiación do Servicio de Axuda no Fogar. A lei non di nada de que nós teñamos que estar aí financiando nada. Nada. A lei di que nós prestamos o servicio por ser a entidade máis cercana aos cidadáns, pero non financiamos nada. A lei di que se financia, como xa se dixo aquí tamén, entre o Estado e a Xunta de Galicia. Nós non pintamos nada e levamos pintando todo durante moitos anos, moitos. Esa é a victoria que eu lle remarco á Xunta de Galicia plantear este debate como un aumento do cofinanciamento. Non é un cofinanciamento. Isto é algo que deben de financiar eles. Nós non financiamos nada. E estamos financiando moito. Levamos moitos anos financiando moito. E hai concellos que, polo que me din, é o principal motivo polo que a FEGAM acepta este acordo de mínimos. Hai concellos realmente asfixiados con abonar este cofinanciamento do SAF. A Lei de Bases de Réximen Local oblíganos a outras cousas. A recollida de lixo, o abastecemento de auga, a iluminación pública, a mellora dos viais e das conexións cos núcleos. Esas son as nosas competencias, non o Servicio de Axuda no Fogar. E o Concello de Boiro leva moitos anos pagando moitos cartos por isto. E polo que se ve, seguimos pagando. Este novo acordo ven a actualizar do ano 2020, al ano 2020 a Xunta acordaba financiar 10 euros, no 21 11, no 22 12, agora que estamos no 26 acorda financiar 16, no 27 acorda financiar 17, a Xunta vai nos dando 1 euro por ano. E nós seguimos pagando o resto, que veñen sendo en algún momento 12 euros, e normalmente alrededor de 10 euros. E vamos a seguir así, mentras que non poñamos en marcha medidas como as que, algunha delas, esta moción propón. A Xunta está cómoda con esta situación, evidentemente, e tamén está cómoda ca asfixia que lle provoca aos concellos. Moitos deles que teñen que dedicar ata a friolera do 30% dos orzamentos dos que dispoñen para cofinanciar algo co que non teñen que cofinanciar. A Xunta está cómoda con esta asfixia, repito, porque isto oblíganos a ir a pedir limosna pola Xunta adiante e despois ela reparte a súa conveniencia, como xa sabemos que está acostumbrada a facer. Isto, repito, non pode seguir así e isto é o que intenta correxir esta moción. Falábase dos importes que aparecen na moción. Bueno, aparecen 22 a 23 euros, sí. Aparece tamén alcanzando en moitos casos cifras de entre 25 e 30 euros. Tamén está na moción eso, non se dixo posiblemente conscientemente, pero está na moción tamén, vale? Por último, nada, recordar simplemente o que estamos a demandar, que o acordo da FEGAM é un acordo de mínimos, que este acordo é claramente insuficiente para financiar os custes actuais do Servicio de Axuda no Fogar. É por isto que instamos a Xunta de Galicia a que garanta o 100% do custo real,
E por último, e non menos importante, falando da adenda que nos propoñen, vale? Sobre solicitar á Xunta de Galicia a creación dun organismo que atenda ao servicio da dependencia, servicio que se ten convertido en algo esencial, sobre todo para unha comunidade autónoma como é a nosa, con o noso envellecemento, ca nosa dispersión, ca nosa veciñanza e as dependencias que ten a nosa veciñanza e en prol da súa autonomía persoal, entendemos que é un servicio básico. E por eso nos parece correcto aquela parte da proposta que o Partido de Alternativa dos Veciños había presentado na Diputación da Coruña e agora a compañía de Boiro Novo nos pide que incluamos. Perfectamente será un punto máis, entendo que o solicitan así, un punto máis na nosa moción a incluir, correcto, non temos ningún inconveniente. Pero por último, a nosa moción o que plantea é valorar a presentación de demandas xudiciais contra a Xunta de Galicia se non se dan novos pasos encamiñados a que asuma o financiamento íntegro deste servicio. E isto é algo que últimamente hai máis voces que falan, que berran cada vez máis alto e máis claro sobre plantear esta cuestión, porque vemos que a Xunta de Galicia se burla continuamente dos concellos. Antes falaba dunha primeira victoria da Xunta, vou falar da segunda. A segunda das victorias foi pedirlle a FEGAN que por favor esperase a despois de Navidades para firmar o acordo e así obviar calquel tipo de retroactividade do ano 25 do abono destas participacións por parte da Xunta de Galicia. A segunda das victorias. Esperaron ao 26 e limparon dun plumazo calquera tipo de retroactividade que no caso do Concello de Boiro hai nos de máis, hai nos de menos tamén, por rondou 700.000 euros, casi nada a retroactividade do ano 25 solo, 700.000 euros. Bueno, pois obviaron eso con un acordo presentado no mes de xaneiro. Bien. Bueno, pois como decía, cada vez hai máis voces que berran para reclamar xudicialmente e a moción presentada por a Alternativa dos Veciños pois o que solicitou foi un informe xurídico aos estamentos xurídicos da Diputación da Coruña por ver a viabilidade desa demanda. Bueno, pois estaremos atentos ao que din esos informes e o que se propón esta moción, como digo, é valorar a presentación de demandas para que esta situación se corrixa de unha vez por todas. E xa sei que o Estado ten que estar detrás, xa o sei, pero non nos compete a nós quen ten que xestionar o servicio de axuda no fogar en Galicia é a Xunta de Galicia. Se a Xunta de Galicia non dispón dos recursos suficientes por parte do Estado, que faja como fixo ca lei de costas, que o meta no xuzgado. Eso é o que fixo ca lei de costas. E janou, e botou bombas, 40 días de bombas polos periódicos adiante. Bueno, pois se o Estado non lle dá a financiación suficiente para levar a cabo, para poñer en marcha a lei de dependencia aquí en Galicia, que o exija judicialmente, que non nos lo cargue aos concellos, que é o que está facendo. Entón, nós demandaremos a nosa parte se é que os servicios xurídicos entenden que a temos que demandar. E a Xunta de Galicia que faga o que teña que facer. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, señor Tinians, ten a palabra. Moitas gracias. Volver a recalcar o tema do punto da emenda, por certo, para que vexa vostede, señor alcalde, o importante que son as cuestións de fondo. Se isto fora unha iniciativa do goberno, eu non podería plantexar unha emenda. Pero como é unha iniciativa do Partido Socialista, sí que podo plantexar unha emenda. Fíxese vostede se non é importante. Debería de sabelo que o presidente deste pleno debería de saber como é o reglamento. Claro que é importante. E plantexo a emenda por iso, precisamente. Porque é unha competencia que é da Xunta, non é dos concellos, e son eles os que deberían leválo a cabo. Con respecto ao que dixo ao final, tema do Estado, eu repito, é certo que nós os concellos o que temos que instar á Xunta, porque é realmente a que ten a competencia, é que nos está a nós exixindo eso, pero o Estado ten que poñer a súa parte. E non podemos obviar o contexto, evidentemente, porque as cousas non aparecen da nada. E aquí se teñen traído mocións instando a todas a cosas habidas e por haber. Tense instado a Europa, tense instado ao Estado, tense instado a Diputación e tense instado ao que sea. Perfectamente se podería instar ao Estado a cumplir
coa súa parte do trato da lei, a cumplir ca lei. Algo tan simple que cumplir ca lei da dependencia 2006, unha lei que nunca se desarrollou de forma convinte, nin tanto no financiero, o exemplo é a situación que temos agora mesmo, pero nin tampouco no tema de fondo, porque falase de moitos dereitos en esa lei que teñen as persoas dependentes, pero tampouco se fala de deberes, tampouco se fala de como se presta esa axuda á dependencia, de que dereitos teñen as traballadoras, de como se pode mellorar a que esas traballadoras teñan unhas condicións de traballo dignas. Todo eso está sin desarrollar. Son traballadoras que moitas veces sufren acoso. Aí atrás, ainda non hai moito, unha delas morreu, foi asesinada atendendo a un fogar. Eu, cas de Boiro, falo de vez en cando e, bueno, vostede sabe como a min, o seu compañero sabe como a min, o que teñen que aguantar. É dicir, como mo din a min, estou seguro que vostede tamén está enterado. E a lei non recolle nada deso. E que facemos nós? Dicir ya a persoa que denuncie, eso tería tamén que estar recollido. É unha lei que no seu momento foi, sí, revolucionaria, cargada de boas intencións, pero que sin un desarrollo, pois ao final acaba xerando máis problemas dos que realmente pretende solucionar. De aí a miña intervención anterior de que, bueno, sí, que cumpla a Xunta, estou totalmente de acordo, non me ten que convencer, pero é moi importante que o Estado tamén cumpla, tanto legislativamente como financieramente. Moitas gracias. Gracias, señor Tinianes. Segundo turno. Señora García Díaz, segundo turno, ten a palabra. Vamos allá. Vamos a mover esto. Tendré que moverme yo, que no da el cabecito. Nada, buenas noches. Bueno, hoy nos traen esta moción cuando hace un mes, con el post social, el concejal de Servicios Sociales nos desvelaba que para costear el SAF le habían subido a los vecinos el IBI. Supongo que en el próximo pleno, y visto que van a recibir un incremento en la parte que aporta la Xunta, presentarán ustedes una bajada del IBI. O esto a lo mejor funciona como la gasolina. Cuando sube el barril de petróleo sube el precio y cuando baja el precio del mismo la bajada no se le traslada a los vecinos, ¿no? A los consumidores. En vez de reconocer que la Xunta suba su aportación durante los ejercicios 2026 a 16 euros, a 2027 a 17 y 2028 a 18, hablan ustedes de acuerdo de mínimos. Sería interesante saber cuál es la cantidad que va a aportar el Estado en ese acuerdo de mínimos. El PSOE presentó una enmienda a los presupuestos de la Xunta para que se subiese a 17 y cuando se sube hasta los 18 pues no les gusta. Piden ustedes que la Xunta garantice el 100% del coste del SAF, cuando la ley de dependencia habla que la Xunta debe asumir el 50% y el Estado el 50%. Curiosamente, en la moción, en su texto resolutivo, no se pide que el Estado cumpla con ese 50%. En otros momentos se pide que se cumplan las leyes. El SAF es un pilar fundamental del sistema de atención a la dependencia que en caso de Galicia viene funcionando desde los años 90, aunque su forma actual viene regulada por la Ley de Servicios Sociales aprobada por el bipartito del PSOE y BNG en el año 2008 y en la orden posterior del 2009 que regula el funcionamiento concreto del servicio. Recordemos que en el año 2006 se aprueba a nivel nacional la conocida Ley de Dependencia, de modo que la ayuda en el hogar también es una forma de dar cumplimiento a una exigencia de dicha ley. Hay que tener en cuenta que el SAF es un servicio comunitario básico de competencia municipal, tal y como establece la Ley de Servicios Sociales de Galicia, una ley que ustedes aprobaron en su momento, aunque ahora, visto lo que dicen, reniegan de ella. De hecho, cada ayuntamiento elige el modelo de gestión que prefiere, que va desde la gestión pública o municipalizada hasta la gestión privada o externalizada. Son dos modelos de gestión diferentes que van más allá de las ideologías o de los partidos políticos que gobiernan cada ayuntamiento. De hecho, y aunque alguno se sorprenda, el 69% de los ayuntamientos gobernados por el PSOE tienen gestión completamente privada, lo mismo que el 66% de los ayuntamientos gobernados por el BNG y algo que baja hasta el 58% en los gobernados por el PP. Es decir, que los ayuntamientos que más privatizan el SAF son curiosamente los gobernados por PSOE y BNG. Hablan de financiar el 100% del servicio por la Xunta, mientras el Gobierno socialista de España disminuye su ayuda
a la ley de dependencia del 40% al 34,9% el ejercicio 2025, mientras firma bilateralmente con el País Vasco asumir el 50% de todos los costes de todos los servicios de la ley de dependencia. Una obligación que está lejos de cumplir en Galicia y que provoca que la deuda con Galicia sea cerca de 2.900 millones en este 2026. Lo lógico, lo de verdadero sentido común, si ustedes se preocupasen por los servicios, sería que esta moción viniera a solicitar que el Gobierno socialista... Me molesta a usted, es un poco desagradable escucharla cuando está uno en el turno de palabra. Nosotros solimos meter, me resulta, cuando uno está en el turno de palabra, que los comentarios en un tono alto, pues suele molestar. No, yo suelo ser bastante comedido. Continúo, señor García Díaz. Sería que esta moción viniera a solicitar que el Gobierno socialista de Pedro Sánchez retirase el recurso presentado ante el Tribunal Constitucional que paraliza el plan de agilización de la dependencia y la discapacidad puesto en marcha por la Xunta de Galicia. Este recurso paraliza las homologaciones automáticas de discapacidad de la que se beneficiaron 12.600 gallegos en el 2025. Pero lo verdaderamente grave de este recurso a la ley de acompañamiento de los presupuestos gallegos contra la homologación automática de la dependencia y la discapacidad que implantó la Xunta es que el mismo es por el afán recaudatorio del Gobierno socialista. De las 12.600 homologaciones realizadas en el 2025, el Gobierno socialista dejó de percibir 114 millones en impuestos. Y es por este motivo que a día de hoy la Xunta no puede conceder automáticamente la discapacidad a 2.600 personas con dependencia solicitada. Esta decisión no va contra la Xunta, va contra todos los gallegos con dependencia, ya que tiene consecuencias sobre ellos en forma de retraso, más trabas burocráticas y demoras a la atención. Lo contradictorio del Gobierno socialista de España es que recurre un modelo que copia en su propuesta de modificación de la ley de dependencia que está tramitando en el Parlamento español. Pues esta propuesta recoge la homologación automática que hasta ahora aplicaba la Xunta, pero y aquí el quid de la cuestión, quitando los incentivos fiscales a los que tienen derechos estas personas. El Gobierno socialista de Pedro Sánchez, con este recurso, paraliza un sistema de concesión de dependencia que funcionaba. Sería interesante saber si este sistema fuese implantado en Cataluña y el País Vasco, por cierto, que lo están estudiando, el Gobierno socialista de España tendría la valentía de recurrirlo. Con el modelo implantado en Galicia se logró mejorar la dinámica administrativa, simplificando pasos y requisitos y facilitando que muchas personas que ya tenían reconocida la dependencia pudieran obtener automáticamente la homologación de discapacidad, evitando nuevas valoraciones y trámites reiterativos. Por último, y para rematar, este recurso supone un agravio por parte del Gobierno socialista Galicia y con el único afán de recaudar más, como queda reflejada en la propuesta de modificación de la Ley de Dependencia que está en tramitación en el Parlamento de España y que recoge la homologación automática que hasta ahora aplicaba la Xunta de Galicia, pero quitando los beneficios fiscales a los que tienen derecho estas personas. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Tenga palabra, señor Ruiz, segundo turno de intervención. Gracias, señor alcalde. Sí, moi brevemente. O IBI depende do pleno. Hoxe sirve para o SAF, o outro día servía para os traballadores, e veremos para que sirve o IBI nos próximos plenos. Sin entrar en detalle, aquela demanda que a Xunta de Galicia queira facer o Estado, que lle faga o que lle teña que facer. Eu dixo na miña primeira intervención. Que lle faga o que lle tiña que facer. O Estado entre os anos 20 e 23 aumenta un 138% a participación no SAF e a Xunta, aproveitando esa subida, baixa un 9% a súa. A Xunta de Galicia e o Estado, repito, nós aí non pintamos nada e isto é o fondo que demanda esta moción. Por certo, estaría ben que o Partido Popular, que tanto lle pide o Estado e tanto lle pide o Estado, cando o Estado lle pon encima da mesa o aumento significativo do financiamento autonómico, non se levante da mesa e se vaya. Estaría ben, Estaría ben que cando lle dan os cartos e llos poñen encima da mesa para que os collan, van e din que non os quere. Estaría ben que o Partido Popular, fose un pouco coherente co que di. Muchas gracias, señor Ruiz. Pasamos entonces a votación desta emenda. Que se lera. Vamos a aclarar que vamos a votar
hai unha proposta vitaminada que ten 5 puntos e a emenda propón añadir un punto máis, que diría solicitar á Xunta de Galiza que impulse un novo modelo público de coidados coa creación dun instrumento de benestar social que substitúa o actual servizo baseado en horas por un modelo integral e personalizado no que se poña as persoas no centro das políticas sociais coa creación dun organismo similar aos Sergas, máis para os servizos sociais, co que poder atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. Sería o punto 6 da proposta emendada. Bien. Vamos a pasar á votación desta emenda. Votos a favor. 10 votos a favor, votos en contra, abstencións. 5 abstencións, por queda aprobada a emenda e tamén queda aprobado o punto. ¿Sí? No, xa está aprobado. Artículo 41 do reglamento é claro, sométese a votación a emenda. Se o resultado é positivo, o asunto queda zanjado. Bueno, podemos votar. Podemos votar outra vez. Non se pode votar outra vez. Bueno, pues nada. Ben. Artículo 41 do Reglamento Orgánico Municipal. Cando existan enmendas, someterás a votación en primeiro lugar as enmendas e, por último, as propostas ou ditames. Se o resultado dunha votación é positivo, non haberá máis debate nin votación sobre o mesmo obxecto concreto de votación. Isto que significa? Que se a emenda se aproba, non se somete a votación o punto inicial. Por que? Non ten sentido aprobar unha cousa e a contraria. No. Sí, porque eu dese punto sí que estou a favor, pero do punto 1 que expliquei que non é, por eso me abstiña da moción. Vale, pois eu levo 10 anos de concelleira con outros secretarios votábase a emenda e separadamente logo votábase a moción con esa emenda se estaba incluída ou non. Aquí ha habido otros secretarios que incluso no dejaban ni presentar las enmendas, que había que presentarlas antes del debate. ¿Cierto o no cierto? Vale, entonces yo creo que el pleno es soberano para tal, y sobre todo cuando dice, vamos a votar primero la enmienda. Pues oiga, sí, nosotros le hemos hablado, nosotros nos vamos a tener en la enmienda y después votamos en contra. Si lógicamente sabemos que tuvieron ustedes la mayoría suficiente y tal, y me dicen, no, pero mira, si sale aprobado, ya votábamos directamente que no. O sea, hemos sido generosos con un compañero que presenta una enmienda, que la dejamos pasar, no le decimos nada y ahora tal. Sí. Lógicamente ven ustedes claramente que el Partido Popular quiere votar no. Ya me saca el artículo. Bueno, pues viene otro secretario y me saca tal. Y resulta que la orden que presentan hoy, que nos traen aquí, en la orden del día, en el pleno que convocan, no viene el punto de mociones de urgencia dentro del tal, y es un pleno ordinario. Pues bueno, pues tampoco pasa absolutamente nada, y lo dice el reglamento que tiene que venir. Pues bueno, no eu creo que se o di o reglamento, o di o reglamento. No, exactamente, é dicir, a ver, o di o reglamento, Eu... Se dá... Sí, sí se presentan. No. Joder, Severino, perdona que te lo diga. Bueno, teníamos orden del día, a los que llevamos tiempo aquí, que venían dentro del orden del día mociones urgentes. Eu creo que... Y el presidente leía, punto tal, mociones urgentes. ¿Hay alguna moción urgente? No, pasamos a pruebas. Bueno, a ver, o que está claro é que o reglamento, o señor secretario dixo ben claro e está claro, entonces non vamos agora a facer aquí ningún debate, non... Bueno, agora xa está así e o reglamento, bueno, o reglamento é o reglamento, acaba de ler... Pero quien nos invita a la equivocación es el secretario. Cuando toma antes de la votación el orden del día. Bueno, eu creo que... Primero vamos a votar la enmienda. Bueno, eu creo que... Pues sí, vamos... Parece que nos reprenda el señor secretario cuando es el que induce al error, porque parece que no está... Vamos...
Eu creo que xa está fora o debate e nada, pasamos ao punto número 4, por favor. Votamos ao punto vamos a empezar, por favor. Punto número 4 do orden do día, que é o expediente 597/2026, moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación coas modificacións introducidas na Lei 5/2016 de 4 de maio de Patrimonio Cultural de Galicia. Primer turno de intervención. Señor Tiñanes, ¿sí? ¿No? Señor Suárez, sí, ten a palabra. Bueno, pois nós desta moción sí que imos a votar a favor, non como a da outra que nos íbamos a ester, pero anotades o que queredes. Bueno, señor Ruiz sabe de sobra que históricamente temoslo feito así, cada vez que alguén presentaba unha emenda, votábase a emenda e logo a proposta no seu conxunto, porque a emenda pode che gustar ou non, pero non ten nada que ver co resto que recolle a proposta, e sempre o fixemos así, desde que eu estou aquí de concelleira, que como eu digo van a la 10 anos. Bueno, desta moción sí que imos a votar a favor, os acordos que recolle a moción son similares ás propostas que fai o BNG. Como matiz, simplemente dicir que no punto 1, bueno, no acordo número 1, vostedes falan de instar a Xunta a revisar as modificacións introducidas na Lei de Patrimonio e desde o BNG, pois o que propoñemos é eliminar esas modificacións, digo, por se queren telo en conta. De todas formas, imos votar a favor. Gracias. Primer turno, señor García Díaz. No, ten a palabra. Señor Ruiz. Gracias. Bueno, xa se dixo antes sobre o punto anterior. Temos visto disparidade de criterios aquí por parte do secretario. Eu creo que acaba de facer referencia ao secretario, facendo lectura do artículo da lei, e non nos toca a nós modificar, nin modificar a lei, nin obviala. Vale, eu creo que está claro, e repito, temos visto interpretación de todos os sentidos. Bien, indo ao punto do orde do día, imos a falar das modificacións introducidas na Lei de Patrimonio Cultural. Os orzamentos da Xunta de Galicia teñen un mecanismo que é a Lei de Acompañamento, que está pensada para facer aqueles axustes na norma, nas normativas, na legislación, facer aqueles axustes que permitan a execución orzamentaria. Bueno, pois nos últimos anos estamos vendo como a Xunta de Galicia utiliza esa ferramenta, esa lei de acompañamento aos orzamentos da Xunta para modificar ao seu antollo calquera tipo de normativa, e normativas tan importantes como a que esta moción ven a denunciar, que é a lei de patrimonio, non? Aproveitouse a Xunta de Galicia da lei de acompañamento dos orzamentos para modificar esta lei sin debate nin participación. A modificación ordinaria de unha lei implica a presentación dun texto, a presentación do mesmo a concellos, a técnicos, a profesionales, a cidadanía, para recabar de todos estes, bueno, pois aquelas melloras, aquelas adendas, aquelas corrección que se entendan de ese texto, para logo de valoralas, leválo ao Parlamento e debatilo entre as forzas políticas para que cada unha delas mostre o seu punto de vista sobre o cambio normativo e logo se aprobe ou non se aprobe ese cambio. Bueno, pois isto coa lei de acompañamiento se obvia completamente. A Xunta fai unha aprobación que acompaña os orzamentos e aprobados os orzamentos quedan aprobada este tipo de modificacións e en este caso non é baladí. O que está aprobando a Xunta é que cando antes había un departamento específico para redactar aqueles informes que tiñan que ver ca protección do patrimonio tanto paisaxístico como cultural, había unha dirección xeral que era encargada de redactar esos informes de protección do patrimonio. Bueno, pois agora trasládalle esa obriga aos concellos, cargando, si cabe, a mochila de traballo que teñen os concellos con esa nova encomenda de xestión, sin trasladarlle nin profesionales, nin técnicos, nin financiación para contratalos, nada de nada. Para nós, creemos que isto é un risco para o patrimonio, unha desregularización e un descontrol. Antes había unha dirección xeral clara sobre a protección que se facía
deste patrimonio, e agora o que vai haber é, bueno, pois 313 interpretacións da norma, que son aquelas que van a informar cada un dos concellos. E isto falando de aqueles que, como é o noso caso, bueno, pois podemos dispoñer da capacidade máis rápida ou máis lenta para poder facer este tipo de informes, porque hai concellos que non poden. Hai concellos que non poden, que antes dependían, repito, da Xunta de Galicia e da súa Dirección Xeral para facer o control sobre o que se permitía e non se permitía en canto ao patrimonio cultural e paisaxístico, e agora eso se obvia. E se obvia porque a norma, este cambio normativo implica tamén que o silencio administrativo vai a ser positivo. Positivo, o sea que os concellos que poidamos vamos a informar ca interpretación que cada un dos técnicos municipais poda facer deste control do patrimonio, pero aqueles que non podan e o silencio sea o que contesten, pois este silencio vai ser positivo para quen queira facer a proposta que propón de actuación no entorno do patrimonio, se non é no propio patrimonio, cousa que nos parece realmente, bueno, que non ten parangón e que non se pode permitir, e iso que intentamos parar con esta moción, que o que propoñemos para a súa aprobación é instar a Xunta de Galicia a que revise as modificacións introducidas na Lei de Patrimonio Cultural co fin de garantir un nivel axeitado de protección do patrimonio cultural e paisaxístico. Demandar que as reformas legislativas se tramiten a través dos procedementos legislativos ordinarios, que foi o que eu indiquei antes, e non cunha anotación na lei de acompañamento. Solicitar que calquera delegación de funcións aos concellos vai acompañada dos recursos económicos ou do persoal especializado para poder ser executada. Eu comentaba na moción anterior, a Xunta está cómoda estrangulando os concellos. Cada vez está máis cómoda, cada vez imponnos máis traballos que facer, pero non nos facilita para nada ese traballo. E por último, como xa comentei tamén, eliminar o silencio administrativo positivo nos procedementos que afectan a bens patrimoniais, porque isto vai a permitir un total descontrol, algo que hasta ahora estaba a funcionar perfectamente desde esta Dirección Xeral de Patrimonio, con máis rapidez en algúns casos, con máis lentitud en outros. Se a Xunta de Galicia o que quería era mellorar a súa atención á cidadanía, bueno, pois que ampliara plantillas ou que puxara profesionales específicos para, dependendo de que informes, dependendo do que ven, se quería protexer, pero non. O que fai é o fácil, trasladarlle aos concellos, a sabiendas que os concellos non dispoñen de personal. Eu recordo unha moción non fai moitos plenos onde lle instábamos a un convenio coa Diputación de Coruña para que nos fixera chegar arquitectos, porque demandábamos ese tipo de profesionales e coñecemos que non todos os concellos máis ou menos están na mesma situación. Bueno, pois a Xunta de Galicia, que sabe perfectamente que isto é así, traslada estes deberes aos concellos, bueno, pois a saber baixo que premisa e baixo que intereses. Nós non estamos de acordo con esta modificación legislativa, nin ca forma en como se fixo, nin co fondo que persigue. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, ten a palabra o señor Triñanes. Gracias, señor alcalde. Bueno, antes de nada, veo importante que son os procedementos, o orde e os usos e costumbres. Fixo falta 2 puntos para máis razón, vamos, non sei cantas veces, para que vexa que non é protestar por protestar. Según a moción, bueno, estamos totalmente de acordo, imos a votar a favor. Xa yo dixen o día, de feito era o argumentario que traía, moi parecido ao tema de cando foi o tema dos arquitectos. Bueno, non pode ser que os concellos estean asumindo competencias e non teñan nin recursos económicos nin recursos humanos para leválas a cabo. Non vamos sobrados de personal, vostede sabe tamén como a min, e claro, máis competencias, se non temos máis recursos, pois non valen para moito, máis que para dar un servicio deficitario. Por lo tanto, todo o que vai encaminhado en esa cuestión, pois contará con noso apoio. Moitas gracias. Gracias, señor Triñanes. Señor Suárez, señor García Díguez, segundo turno, ten a palabra. Sí, mire, señor presidente, el Grupo Parlamentario del Partido Popular
nos vamos a ausentar del pleno visto la actitud que tuvieron ustedes en el pasado punto, en el momento de la votación. Aquí ya estaba votado y es el voto que había. Recuerdo que usted, incluso yo mismo, a lo largo de esta legislatura y de la pasada, hemos levantado en más de una ocasión la mano equivocadamente y los compañeros nos han avisado que hoy que no es así, tal, se ha cambiado el voto. Parece que ahora no se puede hacer. Nos parece una actitud torticera, tuvieron la oportunidad de rectificar y no, miren, no estamos nosotros. Cuando aquí, y sobre todo los más veteranos, hemos visto de todo y algo más, con distintos secretos, me da usted la razón, ¿verdad, señor Luis? Entonces, en señal de protesta, nos vamos a ausentar del pleno. Y ya le digo, la inducción al voto equivocado en la enmienda, y en este caso al punto anterior, lógicamente no es por quienes votamos, sino es por quien indica lo que se va a votar y lo que pasa. Entonces, eso quedó absolutamente claro, creo que ustedes lo han visto, y cuando a veces se vuelve a votar, porque más de una vez se ha vuelto a votar en alguna ocasión en un mismo punto, cuando ya está votado porque se ha contado mal o porque tal, pues se podía hacer igual. Parece que la generosidad de las mayorías absolutas, en este caso, ha quedado más que demostrada que no existe. Entonces, con su permiso, señor presidente, y a los vecinos, el Partido Popular, estas son las razones por las que abandonamos en este momento el pleno. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Dieguez. Vale, segundo turno de intervención. Señor Ruiz, tenga palabra. Sí, bueno, aclarar que o Partido Popular levántase pola moción que votaron con anterioridade, que era a do financiamento do servicio de axuda no fogar. E levántase cando nós exiximos que o Concello de Boiro non este cofinanciando ese servicio, bueno, pois entenden que se produxo unha circunstancia ca que non están de acordo e levántanse. Eu, como decía o portavoz do Partido Popular, bueno, me podo considerar dos veteranos aquí en este plenario, e teño visto moitas cousas, e teño visto faltas graves por parte de quen dirixía, e non era este grupo político quen dirixía en aquel momento o pleno, e tamén teño recibido reprimendas por parte de quen, como digo, dirixía o pleno. Bueno, entendo que non é como para que tomen esa decisión, pero bueno, son libres de facelo, e les repito que o que se propoñía en esa moción que se votou era que a Xunta de Galicia asuma o seu papel e financie ao 100% o servicio de axuda no fogar, que é o que di a lei que ten que facer. Gracias, señor Ruiz. Vamos a pasar a votar este punto 4 do orden do día. Votos a favor. 10 votos a favor. Nada, pues entonces queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5. Señor presidente, teñome que ausentar. Quero que quede claro que non me vou co Partido Popular, que teño un acto cultural. Creo que conste en acta. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5 do orden do día. Expediente 457/2026, moción do Grupo Municipal do BNG sobre o Centro Social de Escarabote. Primer turno de intervención. Tenga palabra. Pasan tantas cousas en este pleno que un xa perde o fío. Quizás, como lle dixen, xa empezou desordenado e vai a peor. En fin, tema do Centro Social de Escarabote non é unha novidade. Xa no seu momento eu plantexei, se recorda, un rogo con esta mesma co tema das goteiras das filtracións que hai das humidades. En ese mesmo pleno no que planteé un rogo, xa a compañeira planteara tamén o tema de como estaba a licitación do bar, por o que comprobei na hemeroteca. Creo que desde que la pasaron, corríxanme vostedes, 5 ou 6 meses, e ao meu non vin que se fixera nada, tampouco se trouxo a pleno nada. Veu un pos no que vostede decía que os grupos políticos non planteábamos propostas, pois, bueno, tiña aí ese rogo que podía haber perfectamente usado ese plan de obras e haber especificado dese millón largo de cartos que nos viene da Deputación, pois unha partida para arranxar o Centro Social de Abanqueiro, que, repito, non é novidade, e que, ademais, co que choveu este inverno, a situación todavía se agravou máis.
non é exclusivo do Centro Social de Escarabote. Sabe vostede que eu metín hoxe a mañá unha entrada por rexistro porque o Centro Social de Banqueiro está 3/4 partes do mesmo, senón en algúns casos incluso peor. Bueno, eu creo que isto, como lle digo moitas veces, é froito do orzamento do anterior exercicio do ano 2025, no que apenas se destinaban cartos para mantemento de infraestructuras, salvo para a infraestructura da Casa da Cultura da Cachada, non? Eu repítolle, e para que non diga que me exaspero nin que lle berro, son dous modelos distintos. Se recorda vostede, o Centro Social, a Casa Cultura da Cachada iba a valer 2,5 millóns, finalmente tuvo un sobrecoste de 1,8, casi 1,8 millóns máis. Non, digo eu, dixo vostede. É que vou a ter que coller as miñas palabras e vou ter que poñer as súas despois en un vídeo. E me dirá que é editado ou que é xía. Pero dixo vostede, era un custo que iba a ser 2,5 millóns de euros, acabou valendo 4,3. Entón, claro, casi 1,8 millóns máis. Bueno, a súa forma de facer política é meter 1,8 millóns de euros máis na mesma obra. A forma que tería eu, se estuvese no goberno, sería ese 1,8 millóns de euros máis repartilo nos centros sociais das parroquias para que tampouco se quedaran atrás, nin que tuveran sempre que esperar a que tuvera todo o centro de Boiro e que para eles quedaran as migallas, non? Bueno, é a súa forma de facer, están no goberno, teñen maioría absoluta, teñen a legitimidade estes catróns para facer o que lle dé a real gana cos cartos dos que dispoñen, bueno, a mesma legitimidade que nos dá os que estamos en esta banda daqui, como decía vostede, el 50%, recorda? A mesma legitimidade que temos para poder aquí expresar que non estamos de acordo con como se fan as cousas, non o podemos facer, pero podémoslo expresar, e que nós teríamos outro modelo distinto. Repito, eu creo que esta moción que trae o BNG que imos a votar favorablemente, porque, repito, é unha cousa que xa vimos demandando desde o ano pasado, con un reparto mellor dos cartos do orzamento e tendo pendiente estas cousiñas das parroquias, non teríamos chegado a esta situación, nin estaríamos tanto tempo esperando unha solución. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Triñanes. Ten a palabra, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, pois o BNG presenta esta moción a este pleno sobre o Centro Social de Escarabote por razóns obvias. Esta infraestructura leva anos sin ningún tipo de mantemento, como consecuencia pois está cada vez máis deteriorado. Xa dende fora, bueno, a parte de ver as paredes sen limpar, manchadas de verdín, de musgo, pois podense apreciar hasta ervas que medran no tellado. Pero o máis grave non é isto, o grave é que, bueno, os usuarios levan tempo queixándose das filtracións e das goteiras que ten o edificio no seu interior, nomeadamente no salón de actos, tamén hai na zona da cociña da cafetería, pero o do salón de actos é o que máis chama a atención. As persoas que acudimos a ese centro social podemos ver dende fai tempo caldeiros ou outro tipo de recipientes no salón de actos para evitar precisamente que se encharque o chan. Bueno, ademais disto, a porta principal está en mal estado, non encaixa ben, cando non está pechada, ou non cerra, ou se cerra, despois hai que estar a darlle golpes para poder abrila. Bueno, por estas evidencias, o centro social está aí, está a vista de todos, vese en que estado está, pois, como digo, por estas evidencias, o primeiro acordo da moción que se efectúen labores de limpeza e mantemento do exterior do edificio e do tellado, arranxo da estrutura que está ocasionando filtracións e goteiras e tamén o cambio da porta por unha nova. Teño que dicir que, por outro lado, a cafetería deste centro social leva meses pechada. Se se saca a licitación, pois, ademais de que ofrece posibilidades de emprego, pois tamén, cando unha cafetería está en funcionamento, dinamiza o lugar e ofrece outras alternativas, como pode ser, por exemplo, o baile das persoas maiores que se ten feito neste lugar, entre outras cousas.
Fai meses xa que o BNG preguntou neste pleno cando ia sacar a licitación a concesión da cafetería e ainda estamos hoxe esperando que se nos conteste, porque non obtivemos contestación ninguna. E por este motivo, como non se nos contestou, pois outro acordo dos que recollemos na moción é que o Goberno do Concello de Boiro saca a licitación a maior brevidade posible pois a concesión da cafetería do Centro Social de Escarabote. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Nada, segundo turno de intervención. Ten a palabra. Si nada, facer fincapé en este último, xa o dixen no meu turno de intervención, eu en aquel pleno fixera o rogo de que arranxaran o centro social e a certa compañeira interesouse polo tema da licitación da cafetería. Bueno, outra pregunta, outra cuestión destas que non contestan. Eu recordo que teñen obriga de contestar, senón no pleno, por escrito antes do seguinte, é o que di o reglamento. Entón, por favor, pouquiño de respeto pola institución. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Señora Suárez, segundo turno. No. Ten a palabra, señor Ruiz. Segundo turno. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, as humedades no Centro Social de Escarabote é unha evidencia. Vale, nos mandamos aí, xa había indicios o ano pasado desas goteiras, en algunha ocasión, mandamos aí unha empresa no verán, pero se ve que non acertou ca solución que se lle dou, porque as goteiras siguen sendo unha constante e, sobre todo, este inverno que levamos desde novembro chovendo e aguantando as goteiras que, bueno, se pode decir que cada vez van a máis, porque cada vez a filtración é maior. Non podemos atender, esperando por un pouco de paz por parte da climatoloxía. Parece ser que veñen aí uns días que vai permitir actuar. Bueno, nós temos anunciado aos usuarios do centro en máis dunha ocasión de que en canto o tempo permita vamos a actuar para intentar correxir dunha vez por todas as humedades que están entrando en este centro, vale? Bueno, si a empresa está avisada xa, en canto poda facer, se pudera facelo xa inmediatamente, por farío inmediatamente, atenderá as goteiras, e así o fixemos saber tamén aos usuarios, como dixen antes. En cuanto á cafetería, temos os pregos preparados, están analizándose en este momento por parte da intervención municipal, e en canto os ten preparados, pois salirá a licitación. Estamos tamén atendendo algúns arranxos que eran necesarios na propia cafetería, en cuanto ao mobiliario que ten a cafetería, en cuanto á instalación eléctrica. Bueno, estamos traballando para poñela en marcha. A porta tamén vamos a actuar sobre ela. E o arranxo do exterior do edificio, bueno, pois nós vamos a votar a favor desta moción, polo tanto vamos a intentar nos próximos meses dedicar unha partida ao arranxo exterior deste centro, entre os outros moitos cos que estamos a actuar. A ver, de todos é coñecido as partidas que vimos aprobando estes últimos meses, non? Temos unha partida para o Cabo de Cruz de 200.000 euros que vamos a arreglar o teito, temos unha partida para o envolvente de Cruz de 100 e pico mil, acabamos de presentar esta mesma semana unha moción para arranxo do Centro Social de San Ramón. Estamos en Cespón con un presupuesto tamén para empezar a decentar parte do centro social que quedou sin arreglar da parte de arriba. Vamos a empezar con eso tamén, e atenderemos as humedades como xa se fixo unha vez de Abanqueiro, onde non se pudo correxir toda a carpintería exterior, atendeuse só a unha parte. Agora vamos a atender a parte que falo de igual un par de anos que atendemos a unha parte da carpintería, atenderemos a outra parte que é a que falta, e dos centros sociais que falan e que son dinamizadores e que non comentei eu aquí. Bueno, pois temos preparado un plan de reforma e impulso dos centros sociais que progresivamente vamos a ir atendendo a todos eles dentro, claro está, das posibilidades que temos. Eu creo que estamos atendendo e estamos poñendo cartos encima da mesa para poder mellorar estos centros que sabemos que dinamizan e son utilizados pola veciñanza en gran medida, e que a veciñanza demanda que estén en boas condicións. Bueno, pois vamos a intentar que así sea.
por facer simplemente un comentario polos 4, van por 4.300.000 a cachada, pois acabará en 5, eu non creo que non creo que me equivoco, porque empezou con 3 e pico, e xa agora está en 4.300, pois acabará en 5, acabará valendo, bueno, non sabemos o que acabará valendo, porque non está acabada, vale? O proxecto son 3.800.000. O proxecto son 3.800.000. Son 2.300.000 que paga os veciños de Boiro e 1,5 millón que ven financiado polo Ministerio. 3.800.000. Eso foi o que se... Bueno, yo corrixo, e licitado por 3.600.000, que de principio son 3.600.000. Serán 4, 5, 7, chegaremos a 20. Ustedes, cada pleno, aumentan o precio. Seguramente chegaremos a 20, seguramente, sí. Nada, simplemente puntualizar eso e puntualizar tamén que a Casa de Cultura tamén é dinamizadora, vale? E tamén é unha infraestructura que os veciños demandaban, que se nos quedaba pequena, que se nos quedaba antiga e que consideramos, bueno, isto é redundante, pero bueno, consideramos no seu día aproveitar esta subvención para reformala e en eso estamos, esperemos que as obras vayan rápido e que poda ser unha realidade o máis axiña posible. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar a votar este punto número 5 do orde do día. Votos a favor. 10 votos a favor, polo cal queda aprobado. Sí, 9. Sí que marchou María, sí. Perdón. Moi ben, pasamos ao punto número 6 do orden do día. Expediente 584/2026, moción do Grupo Municipal de Boiro Novo Mixto para dotar de pavimento de parqueo pabellón de Praia Xardín. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Tiñanes. Sí, gracias, señor alcalde. No orzamento hai apartados 4.285.000 euros. Coa súa firma. A mellor paso ya para que poña un cartel grande tamén ali na entrada. Citado por 3.600.000, ya repito. Veremos o que vale, porque sabe que ten que ter un aval do 10% para gastos e imprevistos despois, que xa tuvo algún. Con respecto, digo, as contas están aí, os cartos están aí. Digo yo para que si quere faga un cartel desdes que valen 1.000 e pico euros, tan grandes que pon por aí adiante, pois que o poña. A tablita esa que ten ali co tal, 4.285.000. Retolle a que diga se estou mentindo que foi esos cartos que se apartaron. Veremos se usan todos, se non se usan ou se hai que pedir máis. Da subvención do Ministerio, de momento vamos que adiantarnos os cartos. Veremos se nos lo devolven ou non. Espero que sí, porque se non son capaces de volver a subir o IBI a xente. Espero que sí, de verdad que yo espero. Pasando ao tema da moción, bueno, isto é unha cousa que eu xa, bueno, que a miña compañeira que foi concelleira de Deportes deixou lista no seu día, que cando se marchou de concelleira fixo un escrito dicindo quedou isto pendente, que eu tan pronto tomei o cargo de concelleiro, non sei se ao cabo dun mes ou dous, fun falar co concelleiro de Deportes e lle preguntei que hai desto e que a día de hoxe seguimos sin saber absolutamente nada. De todas as obras que deixamos pendentes, esta quizás creo que é a máis sangrante, miro para vostede, porque esta quedou lista, quedou orzamentada, quedou licitada e quedou adxudicada. Aquí está a adxudicación. Vostedes únicamente tiñan que coller, decirlle á empresa que gañou o proxecto que executara. E non o fixeron. Trouxeron un orzamento despois no mes de setembro, outubro do ano que tomaron posesión con maioría absoluta e eliminaron esa obra que era unha demanda neste caso do clube de patinaxe. Os motivos? Non o sei. Eu fun falar bueno, os que deu vostede en aquel momento era que lle deixáramos ao concelleiro de
deportes que fixera el, que agora que xa non era a señora Dores que era el, e que gestionara el. Eu fun falar con el, e a explicación que me deu, pois a verdade pareceume todavía quedarme máis a cuadros. Eu pensei que me daría uns plazos, que me diría que estaban pois mirando o que hai. Non, veume como un pouco cuestionando o proxecto, que se non lle gustaba, que se tiña algo mellor. Bueno, eu, e sabe vostede, mantiven máis ou menos ata certo punto un perfil baixo, recordándolle, eso sí, moitas veces, en cada 2 ou 3 plenos, oiga, mira, ten isto pendente. Viña un pos, ten isto pendente. Viña un orzamento, ten isto pendente. Despois, para que despois vostede colle e me diga no pos, como dixo no anterior pleno, es que non traen propuestas. Anda que non pedín eu isto en todos os plenos. Pero, bueno, as mentiras, a mellor a conta de repetilas moitas veces, pois deben de pensar que colan, pero é que, como digo eu, está grabado. É unha necesidade para o clube de patinaxe, repito, non entendo moi ben porque non se fixo, o proxecto no seu día era unha cousa moi similar ao que hai xa na Cachada funciona perfectamente, eu creo que o pavimento pouco problema deu, aí está. Oxalá outras cousas deran o problema que deu o pavimento na Cachada. Pode ser que tuvera que ter algún arranxo, quizás máis froito de como estaba o edificio que non do pavimento en sí, e que non entendemos por que non se fixo. Supoño que a estrategia será no seu momento, se é que fan algo, cambiar 4 cousas, non sei, en vez de madeira da que había, poñerán, non sei, caoba ou algunha cousa así, ou lle cambiarán o color, nos salirá, pois, ao millor 200 ou 200 e pico mil euros, porque, claro, evidentemente, os precios dende aquela subiron, vamos a ter que pagar máis por facer a mesma obra, e, pois, non sei, será o que digan. A realidade é que a día de hoxe as rapazas de patinaxe están sin pavimento tanto en Praia Xardín como en Bealo, nos 2 sitios. Xa poño na miña moción que escollan calquera dos que veñan dos que queiran para poñer ese pavimento. E nada, en vista de que o señor concelleiro de Obras sempre nos dixo no anterior pleno, de que es que non traen propuestas para el POS, pois agora lle poño como último punto, si quere, no seguinte POS que veña, ten aí unha proposta. Básicamente para que non faga demagoxias, porque sabe vostede que é bastante demagóxico que dixo cando este concelleiro que está aquí presentou mocións, presentou emendas aos orzamentos, presentou alegacións a moitos das cousas que presentaron vostedes. É raro que chegara aquí a un pleno cas mans vacías, e vostede sábeo. Quizás non puxen, póngale en el post 2026, pero, bueno, creo que se sobreentende. Nada, como exposición de motivos esa, non entendemos por que esta obra non está feita, é unha necesidade para este Concello, así que, por favor, pido o voto favorable, porque, por plazos, como non se aprobe no próximo orzamento, se é que o trae máis ou menos cando o trouxeron o ano pasado, esta legislatura vai a quedar sin facerse. Moito me temo que vai a quedar sin facerse. Un proxecto que empezou a legislatura licitado e axudicado. Entón, eu sinto moito, pero non me parece de recibo. Como primeira parte, rematei. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cinianes. Señora Suárez, ten a palabra. Señor presidente, pois nós, de entrada, non temos nada en contra desta obra, que se melloren as infraestructuras, parecenos sempre ben. Neste caso sería o cambio do chan de pabillón por un chan de parqué, pois para facilitar, como di na moción, a práctica da patinaxe. Esta obra en sí parecenos unha boa proposta. Sen embargo, se vamos ao segundo acordo, ao punto 2 da moción, di textualmente que esta obra se teña en conta de xeito preferente á hora de destinar cartos. E claro, é que nós con iso non podemos estar de acordo, porque para nós preferente tamén é, obviamente, o Centro Social de Escarabote, para iso xe trouxemos a moción a pleno, para o BNG tamén é preferente unha cuberta para a Galiña Azul, para o BNG é preferente mellora de outros pabillóns que a día de hoxe están con filtracións de auga, como por exemplo o pabillón de Baliño.
o campo de fútbol de Vista Alegre, os centros sociales, o de Cures, o tan famoso que falamos neste pleno tropecientas mil veces como é o do Cabo da Cruz, que a partida destinada que hai do posto adicional do ano pasado non vai chegar para nada, centros de ensino como a unitaria de Comoxo tamén é preferente para o BNG, obras de saneamento son preferentes para o BNG, entón, nós podemos votar a favor desta obra, pero que non podemos é votar a favor de que sexa considerada preferente, polo tanto, ímonos a abster. Gracias. Gracias, señor Suárez. Segundo turno de intervención. Sí, ten a palabra. Señora Suárez, se non poño eso que non a fan. Directamente, vostede sabe. De feito, xa yo dixo no anterior pleno, se o recorda, é que non traen propostas. Bueno, pois a intención era esa. Se a palabra preferente lle estorba, pois quere escoller outra para que a vote a favor, escolla. Pero a intención, o que se trataba de poñer en este segundo punto, é que, claro, é que se non o pos, resulta que non presentamos propostas para o pos. E se lo pone, resulta que mal porque hai tamén outras necesidades. En fin, nunca se pode, pasa como o conto do vello e da burra, nunca se pode estar de acordo con todo o mundo. Indo ao tema da moción, eu falaba o outro día, ou decía ao principio da miña exposición, non é a única obra que quedou proxectada da nosa compañera, sí que creo que é a máis sangrante, porque quedou lista, solamente había que chamar a empresa e dicirlle que o fixera, pero non é a única obra que quedou proxectada. Sempre digo os tramos de carril bici, sei que lle molestan, unha vez hasta 3 de vostedes me contestaron e o alcalde me impedeu ter un turno de réplica. Fíxese vostede o nervioso que lles pon cando digo que todos os tramos de carril bici, aínda a día de hoxe, os fixo a señora do Estorrado. Así que agora xa poden volver a contestarmos 3 e o alcalde impedirme o turno de réplica, porque sei que esa frase os pon de nervios. E, de feito, o que teñen pensado facer xa tamén estaba proxectado polo señor do Estorrado cando deixou o goberno, o que vai por a avenida ata a avenida de Compostela. En fin, esa é a realidade. Un ano e medio, sabe que hai papeles e entón, pois, bueno, pois digan que non. Un ano e medio sin dedicación exclusiva na que os investimentos ao deporte foron bastante superiores que en 3 anos seus con a dedicación exclusiva. Tanto é así que incluso presumen dos logros a día de hoxe nos seus panfletos que reparten por aí adiante da miña compañeira. Por exemplo, a subida do 30% das subvencións a deportistas que conseguiu a miña compañeira e que dende entonces non subiron un peso, pero todavía nos panfletos que reparten por aí siguen presumindo delas. Realmente en esta legislatura, a maiores do que xa se quedou aprobado na anterior legislatura, pouco máis fixeron que non algún que outro mantemento. E á vista de como están as cousas, dende logo bastante insuficiente. Iba a facer unha escolma pequena co tema dos campos de Vista Alegre, o tema de Valiño, pronto, xa fixo aquí a compañeira. Vostedes mesmos o ven, repito, levan 3 anos e dedicación exclusiva. E a miña compañeira deixou todo eso feito en ano e medio e sin dedicación exclusiva. Esa é a realidade. Collan aire, que seguramente lle fai falta turno de réplica, turno de goberno e turno del alcalde. Seguramente lle vai a facer falta. Pero esa é a realidade e nada poden ocultar. Cantos cartos hai a maiores para subvencións nominativas ao deporte con respecto ao que había a señora do Estorrado? Se hai un incremento mínimo. Novas infraestructuras en esta legislatura? Ninguna. En deporte? Ninguna. Perderon esta adxudicación, perderon o pabellón o tema de piragüismo, non temos pista de puntrack, prometían vostedes na súa panfleto de campaña que iban a facer unha pista de atletismo, non hai pista de atletismo, foi a súa promesa electoral, etcétera, etcétera, etcétera. O que si temos son fotos moitas.
Voulle dicir unha cousa a respecto desto, porque xa tamén me contestaba unha vez o seu compañeiro, a súa compañera tamén sacaba fotos. Supoño que correrán, agora, o seu gabinete de comunicación correrá a borrar as entradas que hai. Pero todas as entradas da señora, de cando a miña compañeira era concelleira de Deportes, empezaban primeiro valorando o logro do deportista e despois, en todo caso, poñendo a concelleira e o alcalde asistiron ou a concelleira e o alcalde felicitaron. Agora, todas as entradas, isto di moito do seu goberno, di moito das actitudes, empezan el alcalde e el concelleiro, e despois, da parafernalia, máis alá, enterámonos do que fixo o deportista, sendo protagonista o político e non aquel que realmente fixo o mérito. Esas son todas as entradas súas. Vaya e compróbeo. Porque a parte, sabe vostede que era así, porque foi un dos acordos por cales entramos no goberno, que se cambiara esa forma de comunicar. Recórdao. Agora dirá que non, pero vostede sabe que sí. Isto é o resume destes 3 anos en deporte. A miña compañeira en 5 meses presentaronlle un pleno extraordinario, cando non tuvo tempo prácticamente a facer nada. E despois de 2 anos, nos que prácticamente todo estuvo parado por culpa de todo o que pasou. Unha pandemia, unha guerra que nos deixou prácticamente sin suministros, etc. Permítame que despois de 3 anos, nos que tuveron todo a favor, lles critique que nin siquiera aquelas obras que a miña compañeira deixou proxectadas foran capaces de facela, nin as que deixou proxectadas, nin as que deixou listas para executarse. Moitas gracias. Gracias, señor Triñanes. Ten a palabra, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, señor Triñanes, como vostede comprenderá, eu non me podo meter nos problemas dun matrimonio roto. Nós nunca nos casamos con eles, e sempre foron así, non é nada novo. En canto á palabra preferente, considerar esta obra preferente, pois para nós sería un xeito de invalidar a nosa acción política e as nosas propostas. Se vostede retira ese punto, non temos problema ningún en votar a favor, senón abstémonos porque, como digo, para nós preferentes sí que son outras obras que relatei antes, como centros sociales en mal estado, como o de Escarabote, pabellóns que teñen infiltracións de auga, que é máis urxente que cambiar un chan que está seco, centros sociales, campo de Vista Alegre, é que as necesidades son moitas. Tedes mismos. Xa que falan de matrimonios, póñense de acordo en matrimonio. Sí, eu non vamos a ter ningún problema. O portavoz, aí lle digo. Bueno, con toda a problemática que nos trouxeron as enmendas a este pleno, pois seguimos cas enmendas. Esperemos que quedara claro na primeira das ocasións o que vai significar que votemos esa enmenda. Bien, esperemos que quedara claro. Bueno, nos imos votar a favor. E imos a votar a favor porque na súa proposta pon ou ben calquera outro pabillón. E vou explicar por que imos a votar a favor. Primeiro de nada, eu creo que xa expliquei, terei que mirar a hemeroteca. Porque despois da súa exposición, pois terían que mirar, porque igual xa me pon hasta en dúbida. Eu creo que expliquei por que non se fixara esa obra. Eu creo que o expliquei. Efectivamente, foi un acordo daquel goberno, vale? E se dotou de financiamento, e se licitou, e estaba xudicada. E foi a empresa que nos dixo que non se podía executar, ou que era convinte non executala coa cantidade de auga e de humedades por capilaridade, sobre todo, que presentaba ese pabellón. E hai un informe técnico da empresa que nos advierte de eso no expediente. No expediente, estaba. No expediente hai un informe que despois é corroborado polo técnico municipal, cousa que é de agradecer, que a empresa, bueno, tamén tería o seu interés porque tiña unha garantía esa obra e entendo que, pues, bueno, eles entendían que con o nivel de humedad que había en aquel momento que non se podía executar ese parqué. E por iso quedou no tinteiro, que ademais estaba financiado, licitado e axudicado. O sea, que sentido ten que nos paralizáramos isto? Nos paralizamos cando a empresa nos di cuidado.
cuidado co que temos aquí, como non se corrijan as humedades que entran polas paredes e máis por capilaridade, isto dura 2 días, E vai o arquitecto municipal e corrobora, efectivamente, o que está dicindo. Eso foi con respecto a aquel pabellón. E agora dinos que, bueno, que dotemos de parque a ese pabellón ou a calquera outro. E agora vou explicar por que vou a votar a favor, porque se presentou a necesidade, xa a coñecíamos do ano pasado, pasa que estamos obviando e vendo si o tempo que aguanta o pabellón da Cachada, o parque do pabellón da Cachada, que sufreu durante moito tempo entrada de auga, sufreu afectacións, ten polilla en moitos sitios, tuvemos que atender arranxos considerables dese pabellón. É un pabellón que está utilizando o Club de Patinaxe para entrenar, é un pabellón que se está utilizando por parte do Club de Voleibol, onde se xoga a segunda división de voleibol nacional en ese pabellón, é que está dando mostras de chegar ao final da súa vida útil. E creo que fai 15 días houve un partido que se xogou aquí, onde un dos árbitros tomou nota da situación en que se encontraba o pabellón, dou conta á Federación de como estaba, e nos vimos obligados a atender de urxencia o arranxo necesario para que se pudera seguir a disputar a Segunda Liga Nacional de Voleibol. Tuvemos que arranxalo de urxencia. Entonces, si vamos a dotar, ou temos xa valorado económicamente, o importe que significa cambiarlle o parque a ese pabellón que está utilizando máis de unha entidade, e vamos a atender a ese parque que eu creo que é primordial por encima de outros. Eu sei que son moitas as necesidades, son moitas en todo, o sea, antes falábamos dos centros sociales e enumeráronse 50.000, agora falamos de deportes e van outras 50.000, e cando falemos de carreteras, pois serán outras 50.000. Hai que atender ao que podemos atender, hai que poder o que tendemos a atender, e nós o que solemos facer, fixémoslo na primeira legislatura, e o vamos a facer nesta segunda, cando nos presentemos diante da cidadanía, que será o próximo ano, presentarémonos cos nosos feitos. Solémoslo facer, fixémoslo na primeira legislatura e ímoslo facer ca segunda. E un tema de deporte, presentarémonos tamén cos nosos feitos. E un deles, esperemos que sea o novo campo de fútbol da Mina que se está a levar a cabo. Vamos a arranxar esta mesma semana os accesos a Baliño, que xa reformáramos en tempos da súa compañeira e agora vimos de atender a mellora desos accesos. Atenderemos a Vista Alegre, estamos atendendo aos campos de fútbol na súa iluminación, atenderemos tamén a ese campo de herba artificial que está gastado xa, vamos a intentar que sea máis pronto que tarde. As necesidades son moitas, por suerte en Boiro xa o temos mencionado en algunha que outra ocasión. O deporte é importante, temos a sorte de ter clubes importantes e que demandan de nós unhas instalacións de acorde a eles e vamos a intentar seguir a cumplir. As demandas son moitos, sabémolo, e os cartos dan para o que dan e intentamos gestionar da mellor maneira. Repito, presentarémonos diante dos nosos veciños cos feitos que teñamos. Si podemos atender a máis dun parque, atenderemos a máis dun parque, e se só podemos atender a un, pois, sintindo moito, vámonos a ver da obriga de atender o da Cachada primeiro que outro, porque, repito, está xa nas últimas. Ten, non me equivoco, máis de 20 anos, unha madeira que sufreu goteiras durante moitos anos, hasta que se corregeu o teitume, que o corregimos na legislatura pasada, e agora tócalle renovar o pavimento que, como digo, presenta xa moito desgaste e moita deficiencia. E se dá para máis, pois intentaremos facer máis. Pero no Praia Xardín, se se pretende facer máis, hai que atender á corrección das humedades antes de facer ningunha outra cousa. Eu creo que xa o dixamos no seu momento, pero, bueno, se non se dixo, digo agora. Hai que atender á corrección das humedades primeiro antes de calquera outra cousa. E para non darlle a razón, por naturalmente a réplica é a miña, como non iba por ser, e non é porque estea nervioso, que non estou nervioso. Mire,
Está claro que piden e teñen que desgastar a este goberno, está claro, é o seu cometido, pero mire, o que hai que facer memoria de cando entrou este goberno a gobernar, como estaban os centros sociales, como estaban as instalacións deportivas. O caso que temos a memoria moi pequeniña, e créame, se fixeron moitas obras nos complexos deportivos, nos centros sociais, o caso que, bueno, non se quere ver. Que hai que mellorar, o que di o concelleiro? Pois, efectivamente, que hai que mellorar. E depois tamén o invito a que vexa o noso programa electoral que fixemos al ano 2019, que bautizamos como Axenda 2030. O mira, vale, 2030 para facer. Por qué? Porque os programas que fan vostedes para 4 anos son irreales, que decir, é imposible facer todo o que poñedes. Entón, ustedes miren ese programa electoral Axenda 2030, miren o grado de execución que hai, e, bueno, ainda nos queda un par de aniños, ainda nos queda 27, e se Dios nos axuda, pois, seguiremos hasta o ano 31. Vamos a votar este punto número 6 do orden do día. Bueno, hai emenda, non hai emenda... Sí. Vale, pero temos que redactar ben a emenda. A emenda consiste no punto segundo suprimir a expresión de xeito preferente. Simplemente eso. Entón, a proposta sería a proposta resolutiva da moción, salvo que o segundo punto quedaría que esta obra se teña en conta a hora de destinar cartos para novas infraestructuras, ben sexa con fondos propios, tal. É dicir, suprimimos de xeito preferente. Repito o que dixen antes, si se aprobe a emenda... Ahora xa non tengo claro. Ben. Se lle informo aos señores concelleiros que vamos a votar a emenda e se sale aprobada, xa non hai que... Pero bueno, venga. Vamos a esta votación deste punto número 6 do orden do día. Votos a favor? Moi bien, 9 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto número 6 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, que é o expediente 1631/2024, bonificación ICIO e explanación de parte dunha parcela no lugar de Bermo. Primer turno de intervención. Ten a palabra, señor Triñante. Gracias, señor alcalde. Vexo que vostede non leu o programa de Boiro Novo, porque tampouco pedimos ninguna obra faraónica como as que fan vostedes. Se o lera daríase de conta de que era perfectamente realizable, e máis, con marxe incluso. Foi unha das cousas das que presumimos en el mesmo. Hasta dábamos un contexto cronolóxico con bastante marxe. Bueno, e outra cuestión, xa que está aquí vostede, sabe vostede que para subsanar eso había presentado un contrato menor para facer esas filtracións. De todas formas, tuveron 3 anos para ou arranxar eso, ou coller ese mesmo proxecto e facelo en outro centro. 3 anos, que a miña compañeira fixo en menos dun ano. E tuveron 3. É dicir, non lle escola. Porque o tempo que tuveron vostedes non o tuvemos nós. Xa non digo polo tema que estudamos nós no goberno, sino incluso vostedes mesmos, porque saben o que pasou naquela legislatura, todo o que tuvemos que aguantar, non só o Concello de Bollo, sino en todo o mundo en xeral. E fomos capaces de facer todo o que se fixo. E en este ano, que non hai tantos problemas, pois non se fai nin a metade. Eso sí, vamos a obras. Si vamos a cartos, sí, metemos cartos aí en cousas faraónicas, vamos, como nunca se habían metido. Pero, en fin, repito, están vostedes no goberno, teñen maioría absoluta, teñen a disposición, a legitimidade de facer cos cartos o que lles veña en gana, e nós a legitimidade, porque estamos aquí, temos a representación suficiente como para poder falar e criticalo. Isto é como funcionan as cousas, entón, permítame tamén que yo recorde. Con respecto ao punto do orden do día, bueno, eu aquí non teño, bueno, direi o que lle diría da outra vez, en plan, vamos a votar a favor, parecenos ben que calquera obra social deste tipo pois reciba apoio das entidades públicas, a ver se tamén este apoio se reflexa despois na mellora tamén das condicións dos traballadores. Creo que con respecto á última vez que se trouxo algún acordo xa hubo. Bueno, está ben, esperemos que tamén siga así, e é a primeira vez na historia que un punto do goberno ven de último na orden do día.
A min xa me explicarán isto, cando normalmente isto se ten que aprobar ao principio. Pero, bueno, en fin, son estas nuevas costumbres que a partir de ese año nuevo, costumbres nuevas, non? Vale. Bueno, pois habráse que acostumbrar a esta novo orde ou desorde, porque a min antes iban por cronolóxico, agora van así un pouco, non sei, según saltan na mesa. En fin, non hai moito máis que decir eso, que ratificamos o noso voto a favor como a primeira vez que xa veu a pleno esta cuestión. Moitas gracias. Señor Triñanes, primer turno, ¿no? Señor Ruiz, sí, ten a palabra. Bueno, aclarar o punto que vimos a votar. O 15 de marzo a Fundación Amicos presenta unha declaración responsable no Concello para realizar unha explanación de parte dunha parcela sita en Vermo, indicando que dita explanación é precisa para axeitar a parcela, onde se instalará un taller prelaboral e de inserción laboral para os usuarios da Fundación. Acompañado desta solicitude, solicita tamén a bonificación da cota tributaria do imposto sobre construcións, instalacións e obras en aplicación do artigo 5, apartado C da Ordenanza Fiscal número 5 deste Concello. Así mesmo, no expediente existe informe do Tesoreiro Accidental Municipal sobre a procedencia da declaración por parte do Pleno da Corporación de especial interese e utilidade municipal das obras en cuestión. A vista da citada solicitude, proponse ao Pleno, primeiro, declarar de especial interese e utilidade municipal a das obras de explanación de parte dunha parcela cita no lugar de Vermo por concorrer os requisitos indicados no artigo 5 da Ordenanza Fiscal número 5 reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras que xustifican tal declaración, e segundo, como consecuencia do anterior, conceder unha bonificación do 95% da cota do imposto sobre construcións, instalacións e obras a favor da obra descrita para a que se solicita licencia por parte da Fundación Amicos. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. No? Pasamos entonces á votación deste punto número 7 do orden do día. Votos a favor. 9 votos a favor, por cada queda aprobado este punto número 7 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos a actividades de control, da acción de contas de resolucións da Alcaldía dendo 88/2026 ata o 193/2026 ambas incluídos. Errores e preguntas, non sei se hai algo. Se ten a palabra, señor Triñanes. Sí. Relativo ao centro social de Abanqueiro, non? Tal e como poden ver nas imaxes adxuntas, isto é o estado que hai actualmente do centro social de Abanqueiros, e é certo que o inverno que houbo non axudou moito a que as cousas se conservaran do mellor xeito, pero iso non quere decir que non haxa que darlle solución. Humidades, goteiras que levantan o chan, provócase incluso desprendementos do cemento das paredes e apodrecen as superficies de madeira, como pode ser o parqué da biblioteca. Incluso na propia biblioteca hai pozas, pero de tamaño considerable, xusto onde están entre as estanterías dos libros. Como sabe vostede, pois eso non é moi bo para a conservación deste material. Ademais, ali acude xente e ademais hai traballadores municipais ali que desempeñan a súa labor e, bueno, as condicións de salubridade con esas humidades e eses mos que xa hai en moitas paredes, pois tampouco son as máis axeitadas, non? Este inverno, como decía, especialmente chuvioso, non fixo máis que agravar a situación, aumentando a urxencia do arranxo. Non sei eu se nos ven outro inverno igual, se non terá que ser peor. Hoxe, despois de haber presentado eso, pasei outra vez por ali e comentábame tamén que a porta de entrada, que tamén o que é o cierre, que está así oxidado e que en calquer momento se pode desprender. Entón, a maiores do que ven na moción, pois a ver se lle poden botar na moción no rogo, a ver se lle poden botar un ollo a eso. Despois teño unha pregunta, a ver se me poden desglosar con respecto aos 605 euros que lle demos durante o ano pasado e que creo que este ano vamos a darlle igual a Radio Líder, para que se gastan? Porque o tema de publicidade non vexo e o único que vexo é a entrevista
A ver, non estou as 24 horas escoitando, ao mellor resulta que a poñen cando non escoito eu, pero o tempo que estuve escoitando non vin publicidade do Concello de Boiro e o único que vexo é unha vez ao mes a entrevista ao alcalde. Entonces, gostaríame saber se estamos pagando 605 euros porque entrevisten ao alcalde de Boiro. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Suárez. Gracias. Ben, pois teño dous rogos. O primeiro é que, bueno, que rogo que se adopten as medidas para evitar que os restos de caucho que salen dos campos de Vista Alegre se depositen no monte que está de frente. E o segundo rogo é que desde o Concello se empregue unha terminoloxía adecuada para falar de discapacidade. Digo porque, bueno, no pabellón de Valiño hai un cartel e rogo que se cambie ese cartel porque se hai noutros lugares tamén, que se cambie de outros lugares que aínda pon discapacitados en lugar de poñer persoas con discapacidade ou diversidade. E xa que se cambia o cartel para falar adecuadamente de discapacidade, pois que se cambie tamén para poñelo de acordo á lei de normalización lingüística, porque pon servicios e non servizos. Este Concello, pois, xa que recibe subvención da Deputación, pois que se teñen un pouquiño tamén en conta esas cousas. Grazas. Moitas gracias. Pois nada, pois damos por finalizado este pleno. Boas noites. Gracias.